Como hai tanta crise, xa estamos a dedicar a risto. Xa que se portou tan mal como en mí, eu hasta me perdía que era unha persona boa. Dixo, ah, esta é unha persona boa, boa. Pero puxo unha paria para toda España. A fiquera cojones que me volva a puñer a parir. Dá ben xa tamén. Risto, onde o risto? La crisis. Vamos para lá.